Muy boas, xente de ciencia. Pois aquí seguimos, na Torre de Hércules, pero agora, como podes ver noutro lugar, no que podemos observar a matogueira característica destes lugares, que é a matogueira atlántica. As matogueiras son formacións vexetais arbustivas moi frecuentes en Galicia. Hai varios tipos dependendo das especies dominantes. Os piornais, cando domina o piorno, que é o nome que se lle dá a varias especies de leguminosas arbustivas de distintos xéneros, genista, citisus, en moitas ocasións referidos ás estas típicas de montaña. Os tosais, onde o que domina é o toso, máis típico de zonas baixas. As sesteiras, dominadas polas sestas das especies do xénero citisus. E por último, as breixeiras, cando predominan os breixos. Lóxicamente, tamén hai situacións intermedias, por exemplo, tosal breixeira, onde dominan por igual, máis ou menos, tosos e breixos. Despois desta pílula de información, cal pensades que é a especie dominante neste lugar das que falamos antes? Efectivamente, é o toso. Aquí o que temos é un tosal acompañado por estar pretiño do mar da silene mariña. E diredes, pois vai a unha cousa especial. Pois, inda que non o creades, é efectivamente moi especial. En Galicia estamos moi acostumados a ver toso, pero noutras partes de Europa non é tan frecuente. De feito, este hábitat ten unha protección especial para conservar os seus valores ambientais.